Bueno, a sesión extraordinaria do 20 de setembro de 2023, en las pasadas as 20-30 horas, abrimos esta sesión plenaria con un punto único na orden do día, o expediente 2023. Muy bien, vale, efectivamente. O punto número 1 da orden do día é ratificar a urxencia da convocatoria de sesión plenaria do 20 de setembro de 2023. Para explicar a urxencia deste tema, tengo a palabra o señor Iglesias. Boas tardes, como xa falamos con Iván, co portavoz de veciños, bueno, pues este punto se iba por urgencia no último pleno, que se pasa que por un erro, pues quedou sin debatir dentro da orden do día, por lo tanto, podemos ir pleno, non ten máis que tratar de urgencia. Sí, no, es... a ver... Sí, doctor. Sí. Sí, vale. Sí, ten a palabra o portavoz do grupo de vecinos. Boas noites. Antes de comentarles sobre este punto, quixéramos dicir de reunións de Oixón para habilitarnos todos polo emprego das linguas oficiais do Estado no Parlamento de España, que é o Parlamento de todos e todas. Con respecto a este primeiro punto, votar a urxencia, se ben é certo que é un pleno extraordinario, non debería ser urxente porque, digamos, a presentación deste post, a data límite sería o 29 deste mes, por tanto faltan 9 días. Por tanto, podría presentarse a documentación con antelación mínima de 2 días hábiles, en consecuencia non teria que ser urxente. En consecuencia, neste punto nos imos absternos. Moi ben, non sei se queren añadir algo portavoz do grupo municipal. Por tanto, votamos a urxencia neste punto. Votos a favor? 2, 4, 6... E dos abstencións. Moi ben, pues pasamos, por lo tanto, ao debate deste punto único da orden do día. Ten que ver co plan post-complementario 2023. Por lo tanto, neste apartado, o Concello de Queixo ten unha chega pendente de aplicar de 144.702,79 euros, que corresponde á segunda fase do post plus adicional 2/2003, e con esta chega o que se quere aumentar o financiamento do gasto corrente, máis concretamente a partida destinada ao alumnado público, que é a 165.221.00. E a proposta de acordo é o punto primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación das Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos da Diputación Provincial da Coruña. Vai especificado na proposta de acordo a cantidade correspondente á Diputación de 144.702,79 euros. Por lo tanto, o que se pretende declarar que o Concello ten a disponibilidade no terceiro componente e acordar, por lo tanto, a modificación deste financiamento. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal de Vecinos, Iván Iglesias. Ben, con respecto a isto, que é un breve resumo. O plan post foi aprobado polo Pleno da Educación o 26 de maio de 2023
En xuño chega a alcaldía a circular sobre este post máis adicional 2/2023 que ascende a un total de 378.351,14 euros. Este plan post máis adicional ten dúas fases. A primeira fase, un total de 233.648,35 euros, e esta é a última fase, que ascende a un total de 144.702,79 euros. Aínda que esta última fase pode adicarse a gasto corrente e a novos investimentos financieramente sostibles, solamente se adica ao que o gasto corrente de servizos públicos, o importe íntegro. Por tanto, o que pretenden é aumentar o financiamento do gasto corrente, máis concretamente o que se destina ao alumnado público. Son o importe total de 144.702,79 euros. En consecuencia, 0 euros para investimentos financieramente sostibles. E cales son os investimentos financieramente sostibles? Pois son saneamento, abastecemento de auga potable, recollida, eliminación e tratamento de residuos, protección, mellora do medio, información e promoción turística, industria, comercio, transporte, infraestructuras do transporte, protección civil, servizo de prevención e extinción de incendios, bibliotecas, equipamentos, etc. En consecuencia, pensamos que é un tema significativo, pero pensamos que o importe íntegro se podería adicar a outros gastos que non son a este. Por tanto, o noso voto neste punto vai ser a abstención. Quixera facer un resumo, se me deixa, do plan POS. O plan POS da Deputación suma, entre todo, entre o POS base e o POS adicional, 341.065,70 euros, o POS máis adicional 1/2023, 63.058,52 euros, e o 2/2023, 372.351,14 euros. Nada máis por nosa parte. Moi ben, estaba galada o señor Iglesias, o equipo do Partido Popular. Pois, por parte do noso grupo, nos non vamos a falar deste punto, simplemente por puntualizar ou por repetir un pouco as palabras de Iván Iris, por parte do Concello de Boqueixón estánse facendo importantes esforzos inversores en infraestructuras e equipamentos para o noso Concello. De feito, no ano 2022 fixéronse dúas modificacións de crédito, no ano 2023 fixose unha modificación de crédito con cargos permanentes desde a tesorería e esta chega adicional do posto de 44.700 euros vamos a dedicar a gasto corrente porque tamén é necesario facer frente a este tipo de gastos, concretamente ao de suministro eléctrico, que como vostedes saben, nos últimos 2 anos ven sufrindo importantes incrementos do seu custo. Unha das inversións máis importantes que vai a cometer o Concello de Boqueixón no próximo semestre, no último trimestre de 2023 e 2024, será a renovación das luminarias LED de todo o Concello. Unha inversión de 1.700.000 euros, dos tales o Concello de Boqueixón aporta 200.000 e o Ministerio para a Transición Ecolóxica 1,5 millón. E este importante proxecto vai nos a permitir cada menos manter ou conter o gasto en suministro eléctrico. Esperemos que o podamos baixar. Entonces, non só ainda que esta partida se dedica na súa totalidade a gasto corriente, pero sí que se están tomando medidas e se están levando a cabo importantes inversións cara ao futuro. Moi ben, pues moitas gracias, señor Iglesias. Eu só añadir que con fondos propios do Concello, ainda que esta partida financia unha parte
o gasto eléctrico que estamos no interno de agosto a agosto en 615.000 euros en gasto eléctrico, efectivamente, debido tamén ao tema da planta potabilizadora de agua, que ten un incremento importante, iso non resta que nos están facendo investimentos. Neste momento se está facendo unha revisión integral de todos os parques infantis con fondo propio, onde se van a hacer unha serie de actuacións. Esta semana empezou un programa de revisión de todas as baldosas de todas as arteras municipais. Está facendo unha serie de actuacións que están dando maneira tamén van ir con cargo ao coste municipal, pero sobre todo para facer un mantemento integral de todo o medio público, que se iniciou tamén con varias melloras de varios bancos e mobiliario público que está con necesidade de mantemento, por lo tanto poden estar os vecinos do Concello de Meixón seguro que de alguma maneira tranquilos, porque se están acometendo todas aquelas necesidades tanto de mantemento como de grandes inversións, como acabo de acreditar o señor Iglesias. Por lo tanto, nos vamos a votar a favor deste punto do orden do día. Finalizado o debate, procedemos, por lo tanto, temos o segundo turno. Ben, con respecto a este punto non dixen que non se fixeran cousas, simplemente dixen que o POS é o que é dicir, a inversión en cambio en luces LED non é con cargo ao POS. O punto que estamos tratando aquí é o punto do POS. Por lo tanto, o punto do POS que é íntegramente de Deputación, son 341.065,70 euros, 63.058,52 euros e 378.351,14 euros. Con isto non quero dicir que o Concello non faga as súas cousas, evidentemente ten que facer as súas cousas, pero o punto que se trae aquí é o punto do POS. É o punto do POS, a aportación municipal, neste caso, son 0 euros. Moi ben, procedemos a votación. Non sei se os señores están a añadir. Moi ben, procedemos a decir que o poso que nos corresponde por población, por parroquias, non sei se pretende decir algo máis que nos están regalando algo, pero que nos corresponde aos vecinos de Meixón por os criterios establecidos no marco do POS. Procedemos, por lo tanto, a votación deste punto da orden do día. Votos a favor? Votos abstención, dos abstencións. Moi ben, por rematado este punto da orden do día, agradecer a todos a asistencia e levantamos a sesión. Moitas gracias.